David. Vive na estrada. É enxeñeiro agrónomo. 10 anos traballando no campo. Especialista en viveiros, podas e enxertos. Asesor das hortas dos seus amigos e familiares. Pode facer de todo, menos unha cousa. É incapaz de rematar unha lección sen contarnos un conto. Co seu máis de 1,90 m, el é o noso mestre máis grande. Ola, que tal? Seguramente moitos de vós, todas as mañás, vos tomaredes unha boa taza de café. E seguramente, os restos dese café, esas borras, as tiraredes ao lixo. Pero hoxe vou vos enseñar que facer con eses restos do café. Así que tomade boa nota dos materiais que nos van facer falta. Neste caso, a lección non require moitos ingredientes. Só precisaremos, lóxicamente, as borras do café e unha horta. Que comece a clase. Antes de que vos ensine como utilizar os pozos do café na vosa horta, teño que comentarvos un par de cousiñas. A primeira é ter o café nunha caixiña para que vaya secando, xa que cando sale da cafetera ainda está un buco apelmazado e húmedo. Entón, o que tedes que ir desfacendo son estas pelotiñas de café, de maneira que quede o máis solto posible. Deste xeito, tamén o que estamos evitando é que se formen fungos de pudrición e así non estamos traspasando a terra. Un dos usos que lle podemos dar ás borras de café é para que se afasten as lesmas e caracois dos nosos cultivos. Por exemplo, vedes aquí esta celga que xa está bastante machucada das lesmas e caracois, pois vou lle dar unha boa capa de café ao redor da planta para afastar lesmas e caracois e que non sigan comendo. Vou lle botar unha capa ben xenerosa ao redor da planta e con isto o café o que fai é darlles un sabor desagradable ás lesmas e caracois e, polo tanto, en canto chegan a él e o proban, volven para atrás. Outro dos usos que lle podemos dar ás borras do café é esparrixelas por encima da pila do compost. Deste xeito, aceleraremos o proceso de descomposición do compost. Ademais disto, o café estimula a actividade das lombrigas, normal, leva cafeína. Outro dos usos que lle podemos dar ao café é misturalo coa terra. Deste xeito, lle damos unha mellor estrutura. Queda máis esponxosa, máis aireada, favorecendo a penetración da raíz, a aireación da propia terra, a drenaxe, evitando o encharcamento da terra. O café mellora a estrutura do solo e aquí que se van sementar cenorias, pois o que favorecemos é o desenvolvemento da raíz, o que nos interesa realmente no cultivo da cenoria. Así que vou envolver este café con esta terra. Xa vistes, estes son algúns dos usos do café, das borras do café. Ademais, tamén podemos facer un abono natural con el, inda que isto vai dar para outra lección. Tamén, o mismo que fixemos antes para repeler lesmas e caracois, tamén o podemos usar como afastador de gatos, porque, bueno, tamén lles sabe mal, lles cheira mal, e, polo tanto, pois, prefiren ir a outros lados. E nada máis, hasta aquí a lección de hoxe. Espero que vos gustase, espero que vos fose de utilidade, e non me vou despedir sen contarvos antes un chisteciño. Isto era un home tan cortado, tan cortado, tan cortado, que chega a un bar e lle di o camarero: "Por favor, ponme un café." E dillo o camarero: "Solo." E dillo o home: "Bueno, ponme 3 mellor." Veña, chicos, vou seguir sachando que cos chistes non gaño nada. Dixéchelo ti, David. Mentres lle das ao sacho, imos repasar a lección. Antes de empregalas, collemos as borras do café e desfacemos as boliñas amazocadas. Podémolas usar como repelente das lesmas e caracois, rodeando coas borras as plantas que queiramos protexer. Serven tamén para alimentar as miñocas dos nosos compostoiros.
e podémolas utilizar para mellorar a estrutura do solo dun terreo que queiramos cultivar, mesturando ben as borras coa terra. Así que xa sabedes, non tiredes coas borras do café, empregádeas na vosa horta.